Este vídeo correspóndese ca clase de introducción a R impartida para os estudiantes de AD2, da Estatística 2 de AD. Entón é simplemente unha introdución con algúns detalles para que coñezades a ferramenta R e a súa interfaz de RStudio. Non pretende, digamos, enseñarvos grandes cousas porque R é denso e necesita tempo, pero sí vos ensinará algúns aspectos puntuais para empezar e que xa vos permitirán facer algo. Despois teremos outras dúas sesións para completar o traballo, sempre co obxectivo máis que de aprender R, aprender a facer algunha cosa con R, cousas que penso que vos resultarán aceptablemente fáciles e que darán un matiz bastante profesional ao vosso traballo. Insisto que para aprender realmente R é algo de tempo e paciencia, pero facer cosas con R, cosas que os podrían axudar nos traballos, é bastante cercano, tampouco hai que profundizar demasiado, e ese será o obxectivo para este vídeo. Entón, como sempre que se analiza datos, o primeiro paso é crear un directorio de traballo, un cartafol no que se irá colocando todo o material que se necesite. Pois eu creo, vou chamar inicio, e será aquí onde coloque todo. Isto, digamos, é unha rutina importante para estar organizados. Traballar con R necesita ser moi organizado, facer as cousas sempre con os pasos determinados e saltarse os menos posibles, porque así redúcese o número de erros que se cometen e facilita o traballo. Por eso, o primeiro paso, crear un directorio de traballo. O seguinte paso é conseguir o material. O material para esta práctica está na web. Seguiredes aquí e podedes buscar. Está a 4 de novembro a información sobre a sesión. Se queredes practicar isto, recordade que a dirección exacta é esta e podedes ir a partir de aquí directamente. Estatística.es/d2/intro-r.html. Vou usar, ou debería descargar, as chuletas, que son apuntes, coleccións de códigos de comandos de R e os datos que manexarei. Entón, empezo polas chuletas, están dentro dun ficheiro zip, e o que vou facer, para que me quede un pouco limpo, digamos que abro este cartafol, vou meteros vou almacenalos aquí para que non me anden polo medio. Se quero consultalos, sempre podo acceder a eles. Ten varias coleccións, pois clasificadas. A primeira, cargar datos, facer tabuas, facer gráficas estadísticas, calcular parámetros, e dos paquetes un pouco avanzados de R, ademais como facer regresións e un conxunto de datos de exemplo. Movedlo para cartafol das chuletas e seguimos baixando o material. Agora os datos. Os datos vou nos deixar directamente dentro do directorio de traballo. Vale, ainda non abrimos R nin RStudio, pero estas son cousas que hai que ter organizadas antes de empezar. Iniciamos RStudio con R dentro, desde un acceso directo ou desde onde sea. Isto non é a forma habitual de arrancar desde R, pero desde RStudio, pero explicarei outra forma máis práctica para facelo. Entón arranco
máis ou menos isto é o que veredes a primeira vez que arranquedes el estudio. A consola, onde se fan os cálculos, un dos sitios onde que se fan. Aquí veredes o que tendes en memoria, que está vacío, porque acabo de empezar, e aquí podedes acceder a ficheiros. Bueno, como anécdota, eu teño diseñado colocado este color, é fácil de cambiar. Se ides a Global Options, en apariencia deixevos facer cambios, guardades, etc, etc. Ben, como vos dicía, arrancar desde un acceso directo de RStudio ou desde o menú non é habitual, non é sempre recomendable. O recomendable é traballar con proxectos. Aquí non teño configurado ningún proxecto. Un proxecto para vos é como se fose tamén un acceso directo, pero arranca RStudio xa configurado desde o directorio de traballo. Eso implica que conservaría todo o que tendes feito, ou menos todo o que é relevante que tendes feito desde a última vez. Entón, como se configura un proxecto? Pois se es aquí, New Project, pois se non podes crear o directorio, pero se xo tendes feito, aquí, buscades onde está, en particular teño aquí, vos buscaredes o voso, aquí onde teño o meu directorio de traballo. Escollo e creo o proxecto. Digamos que ao crealo estou reiniciando o propio RStudio. Se tuverades algo feito, preguntaríavos se queredes guardalo. E como non o teño feito, xa me accede directamente. E sígueme igual que antes. Pero vos podíades ver unha diferencia se tuverades algo xa realizado. Ben, agora xa me indica que está dentro do proxecto inicio. Por que fago isto? Vou cerrar e vou volver ao cartafora inicio. Aquí está. Acábame de aparecer, isto é distinto que en Windows, pero aí tamén teredes algo. Teño aquí un proxecto de R. Entón, a partir de agora, arrancaredes, se vos queredes seguir facendo cousas das que hai neste directorio, arrancades desde aquí. Entón, eso dalle continuidade ao traballo. Aquí antes non había nada, pero permitiríavos abrir cos mesmos ficheiros que usaste desde a última vez. Se só estades facendo unha cousa, que o que vos tocara este curso, non vos complicaría a vida, non merecería a pena facelo. Pero a idea é importante cando mellor estades facendo tres cousas distintas. Entón, cada cousa ten o seu directorio de traballo diferente e arrancades, cada vez que queredes facer algo específico, arrancades desde ese directorio específico. Eso é a opción. Imos comenzar agora ca explicación sobre R. Imos empezar describindo a filosofía de traballo. R traballa con comandos, o sea, o que se di en línea de comandos. Vos tendes que escribir o que queredes. Entonces, isto é a consola. Isto é o que se ve cando, por lo menos os de Windows, pero tamén creo que en Mac, cando non instalades RStudio. Pode ter máis ou menos cousas, pero en esencia, isto sería o que vos dan para traballar. Entón, como se fai? Pois decidides o que queredes e executades Enter. 2 máis 2 dá 4. Se queredes facer outra cousa, operacións, etc, etc. Isto é a idea. Claro, non queremos solo para que non se ve de calculadora. Eu uso como calculadora, pero non é habitual. Se queremos analizar datos, temos que ter unha forma de darlle datos a R. A forma máis simple, pois crear un vector con números. Hai que darlle un nome. Vou dar X mayúscula. E creas o vector co comando C. Ahora metería os números
Creo que estes son suficientes. E se lle dou a Enter, vai-me aparecer na memoria, vai-me decir que hai un obxecto que se chama X que ten un vector numérico que ten unha serie de datos, 9 en particular. Ollo con unha cousa. Para X as letras mayúsculas e as minúsculas son diferentes. Se eu escribo aquí X mayúscula, dime o que ten dentro. Se escribo X minúscula, dime que non existe. De acordo? Isto ás veces vai vos dar erro, se vos despistades, recordadio. Vale, e agora podo facer cálculos. Media aritmética, min, desviación típica, SD. Podo facer unha tabla estadística. É moi simple. Hai formas máis xeradas de facelo, pero isto dá información. Hai un 5, un 4, 2 3, 2 2 e 3 1. E gráficas. Diagrama de barras, barplot. Hai que aplicarlo a unha tabla de datos. Por iso teño que poñer barplot aplicado a table de X. Executo e aquí me aparece. Podo mellorar con parámetros. Col permite poñer cores diferentes. Vou poñer cores de arco de abella, como aí teño 5 columnas, arco de abella 5. Ten un aspecto diferente. Para min é moi rechamante, pero soe gustar. Ben, o que fixemos hasta ahora foi traballando comando a comando. Non é a forma práctica de traballar con comandos. O habitual é crear un ficheiro no que podamos ir colocando textos, un script de R. Entón, todo isto que fixemos aquí debería estar aquí colocado. Por que? Porque imaginade que agora quero, en vez de usar estes datos, quero poñerlle 5 datos máis. Teria que volver a meter de un en un todos os comandos. Entonces, vamos colocar aquí arriba. Hai un truco. En History, aquí vai guardando todos os comandos que fun realizando. Entonces, volvo a copiar. Desde aquí hasta aquí, por si acaso, para seleccionar, marcades unha línea, premedes mayúscula e marcades o outro extremo. Preguntaron unha aula. Vale, móvese isto para aquí e xa os queda aquí almacenado. Isto podedelo guardar dándolle aquí. Ben, como vos decía, quero 5 números novos. Creo que estos son 5. Vale, pois agora podo volver a executar. Executaríase aquí. De feito, podo facelo todo de golpe. Outra vez me volve a dar que X non existe e colle para. Co cal hai que ser cuidadoso e non deixar cosas que non funcionan. Esta é a nova representación dos datos. De acordo? Ben, isto poderíase guardar. Supoño que... Bueno, escribo. Hai que acabar estes ficheiros en .r. De todas formas, creo que xa yo pon automáticamente. Pero por si acaso queda aí. Entonces esto queda almacenado no directorio de traballo. Por eso é importante, aquí é onde vos indica cal é o directorio de traballo, comprobar que é o que realmente vos queredes, se non guardar en outro lado. Aquí é onde guardar as cousas.
Por iso é importante que se cree o proxecto e que se organice todo dentro do directorio de traballo. Como novedad, con respecto a todas as veces que teño iniciado R, vou-vos enseñar un tipo distinto de ficheiro. Isto é un exemplo, así é como se soe traballar, pero nos últimos anos hai a novedade de facer ficheiros tipo informes, para elaborar informes. E dado que o objetivo que fagades un traballo, pareceme interesante contarvos ese tipo de documentos e traballar con eles. O tipo de documento denomínase documento de tipo cuarto. Ábrese, pode dar un título ou non, ou deixar tal como está. Ben, con isto abre un exemplo que vos retocaredes para adaptar as vosas necesidades. Ten dúas formas de presentalo: forma visual e fonte. Visual podéis editar como se fose un pequeno procesador de texto, un título de un apartado, texto, etc, etc. Estos son configuracións, tres rayas e comandos de configuración. Aquí tocade o menos posible, porque non o necesitades de momento. Bueno, non o necesitaredes neste curso. Ben, a peculiaridade deste tipo de ficheiros é que vai combinar texto con código. Pódese indicar comandos de R para que os execute. E execútanse dándolle esta flecha. Aparece o resultado de debaixo. Está claro que non poño nada complicado. Pero poderíamos modificalo con isto. Executa e non sale nada, porque simplemente estou guardando en memoria un vector X. Vai me borrar o de antes, pero non importa. Incluso, claro, gráficas. Bueno, non ten moito sentido facer un histograma para tan poucos datos, pero facer faino. Vale, podedes traballar así, pero de momento recomendoos que o probedes aquí. Isto é o ficheiro fonte, ou de orixe. Quitadelle dos parámetros que sean editor visual, e aquí podedes sacar distintos formatos. O formato por defecto é HTML, é moi cómodo para ir traballando, para ir revisando os pasos, pero para ao final podense usar outras cousas. Para obter o resultado final, dase en render. Cando lle dades, vai vos pedir que se instalen algúns paquetes que non hai, algunhas cousas. Ainda non expliquei o que son paquetes. Entón, ademais hai que poñerlle un nome. E vai se guardar con extensión .qmd. Isto é que produce. A min xa me abre directamente no navegador. Título, comparade. Este é o título, que o podes borrar e sale sin título. Formato HTML, que é o que produceu. Iso está guardado no directorio de traballo. Está aquí. Despois, comparade o que sai. Isto é texto simple, con determinados símbolos para producir formatos. Isto é un título de orden 2. Isto de aquí. Despois, o texto,
outro título, máis texto, despois comandos, etcétera, etcétera. Que máis cosas se debe de saber? Por exemplo, salto de línea. Se vos escribides e dades un salto de línea, non pasa nada. Fixadevos. Sigue na mesma línea. Por eso, se vos queredes saltar de línea, cambiar, hai que deixar unha línea en blanco no medio. De acordo? Despois, bueno, podes modificar, poñerlle distinto orden, podes poñer tal, etcétera, etcétera. Ben, tendes a información sobre este formato aquí. Isto é de RStudio. Entonces, se queredes ler ou mirar, explicaos un pouco todo isto. Por suposto, YouTube está inzado de vídeos explicando o que é, sobre todo en inglés, pero algún en castelán debe haber. Vale, de momento é suficiente con esta introducción, pero vou borrar por suposto, ten moitas máis posibilidades, etcétera, etcétera. Eu preparo as presentacións con isto. Non é que me metera moi a fondo. Entón, para esta sesión, o que vou facer é organizar un esquema das cousas que quero e despois vou ir completando paso a paso para que vexades un pouco a utilidade ou que vos pode aportar este sistema. Podría escribir o esquema aquí paso a paso, pero por acelerar teño xa preparado e xa vou pegando. A idea é, primeiro, temos os datos en ficheiros. O primeiro paso para empezar o traballo é extraelos. Bueno, isto está en formato título. Isto está en negriña. Isto en negriña e itálica. Negriña porque está entre dos asteriscos. E en tres negriña e itálica. Se só fose un, sería itálica. Vale, outro título. Isto está resaltado. Ben, vamos con calma. Primeiro, extraer os datos. Estarán nun ficheiro e comentarei como extraelos de un ficheiro de tipo CSV. Explicarei tamén o que é iso. Falarei algo de como extraelos de Excel. Darei vos indicacións de onde ver isto, porque son consciente de que casi sempre manexades datos en Excel. Vale, unha vez que temos os datos, estarán na memoria, aquí, e hai que preparalos, porque as variables poden ter problemas ou non son máis das que necesitamos, etc, etc. Entonces, para manipular os datos vais usar código dun paquete que se chama deplir. Entón, que é un paquete en R? Os paquetes en R son coleccións de comandos. Cando vos instalades R, os comandos que se poden usar están separados en dous tipos: comandos básicos, paquetes básicos e paquetes recomendados. Eso solo con instalar R. Entonces, cando arrancades R, pois
traballades xa cos paquetes básicos. Son moi poucos, pero permiten facer gran cantidad de estadística elemental. Case todo o que se vos explica nestas titulacións podese facer con comandos básicos. A maiores, para facer máis cosas, están os comandos recomendados. Para os comandos recomendados non están aquí instalados. Se eu quixera usar un comando, perdón, están instalados, sí, no disco duro, pero non están cargados en memoria. Pódese ver nesta pestana é onde vos informa dos paquetes que tendes instalados. Digamos que eu teño máis dos que hai por defecto. Aquí están marcados, por exemplo, o paquete base son comandos básicos, está cargado en memoria, pero vedes que hai moitos outros que non están. Como se cargan os paquetes en memoria? Bueno, facer desde a consola, comando library, e nome do paquete. Por exemplo, Lattice, un paquete de gráficos. Con eso ahora eu podría usar os comandos que están dentro de Lattice. Está dentro dos recomendados. Lattice. Ben, pois non son suficientes. Porque dado que é software libre, dado que é linguaxe de programación, pois hai usuarios que crean paquetes novos. Entonces cedenllos a Fundación R e están instalados para que os poidamos, perdón, están en un repositorio para que os poidamos descargar e instalar no noso ordenador. Se necesitamos un paquete en particular, pois primeiro hai que instalarlo e despois pasa a ser igual aos recomendados. Como se instalan? En paquetes, install, poñedeslle o nome e dadeslle a instalar. Eu xo teño instalado, por lo tanto non lle darei aquí, porque además no meu caso tarda bastante. Pero eso sería o procedimento. Cada paquete novo que necesitedes, package, install e nome do paquete. Vale, instalaríase e se eu quixera usar a hora de plir, que usarei máis adiante, cargo desta forma, con library de plir. Deixo para máis adiante cando meta o código. Sigo co repaso do esquema. Dentro de manipulación de datos crearei vectores diferentes para cada variable, para traballar con cada unha delas por separado. Cando se extraen os datos dun ficheiro, van estar agrupados en algo que se chama data frame. Pode ser máis cómodo, sobre todo ao nivel de moi principiante, separar o que están nas columnas dese data frame e crear variables diferentes con elas. Separaránse e despois empezas a traballar a estadística. Calcular parámetros, bueno, podes observar a cantidad de preliminares que hai para chegar a empezar a calcular unha simple media aritmética. Pero considero que merece a pena probarlo. Vale, cálculos de parámetros separados por atributos. Imaginade a diferencia. Se temos datos de coches, datos de consumo, podemos calcular a media de todo o consumo, pero podemos calcular a media de consumo para coches automáticos e coches que teñen cambio manual. Calculamos dúas medias. Isto é o que significa medias separadas por atributos. Despois, representación gráfica. Vou dar dous tipos de comandos para representación gráfica. As de R básico, 4 tipos: diagrama de barras, histograma, diagrama de caixa e diagrama de dispersión. Os comandos para gráficos en R básico son eso, básicos. Son moi rápidos, digamos que eu usos porque casi non teño nin que pensar co meu comando, xo sei de memoria, pero son moi elementais. Entonces non sirven, digamos, hai que retocalos bastante para que queden bonitos nunha publicación.
E por eso se desarrollaron outro tipo de paquetes. Lattice, o anterior, era un deses paquetes, pero que ten gran éxito actualmente é ggplot. ggplot 2, máis ben, o nome do paquete. Entonces, explicaría as características, se vos digo máis o que é eso, e un diagrama de dispersión para o exemplo, e outra vez diagramas de barras, histogramas e diagramas de caixa. E finalmente, como se calcula unha regresión, por si sola ou separada por categorías. Eso é un esquema do que imos facer, e coloquei no aquí para ir engadindo os distintos códigos a medida que se necesiten, e podería ir modificando. Por exemplo, podo decir para que vexades como é a dinámica de traballo aquí. E agora, aquí poñería o código. De onde saquei isto? Porque me aparece. Porque hai un atallo de teclado que é Control Alt I. Se premedes esas tres teclas xuntas, os equivalentes en Mac, aparece isto de aquí. Aquí é onde imos colocar o código. Ben, isto é a explicación do esquema. Empecemos ca parte de extraer datos. Bueno, antes, o obxectivo é renderizar. Vedes como queda de momento co seu resultado. Vale, irei completando a medida que avanzamos. Ben, cargar os datos a partir dun ficheiro. Vou usar para este traballo ficheiros de tipo CSV. Entón empezo explicando que son ese tipo de ficheiros. Os ficheiros de tipo CSV son ficheiros de texto simple, pensados precisamente para meter datos, meter variables. Temos aquí un ficheiro CSV. Vou no abrir para que vexades. Esta é a súa estructura. Na primeira fila ten os nomes das variables e separados por punto e coma vai ter columnas. A variable indicador é esta columna, tamaño é a segunda, precio, etc. etc. É unha forma simple de transmitir datos. Por iso é bastante usada. De todas formas, hai que incluir que teñen matices, posto que este punto e coma que sirve para separar as columnas nesta forma de CSV, pois pode ser distinta. Pode ser un espacio en blanco, pode ser un tabulador, pode ser unha coma. Neste caso, este ficheiro ten a coma para separador decimal. Os decimales expresanse con coma. Pero no modelo de CSV anglosaxón, aquí estaría un punto. Ben, este é o formato que eu uso. Se botou un ficheiro CSV, será algo así. Entón, vedes que esta é a estrutura, isto é o que imos a ver cun comando. Podes probar, se queredes, estes ficheiros ábrense con un editor de texto. Algo simple. De acordo? Vale. Como se leen ou como se extraen desde R estes ficheiros? Pois con un comando. Como sabedes os comandos? Tendes no cartafol de chuletas unha colección de comandos. Este estaría dentro de cargar datos. Aquí ven a forma de facelo.
De todas formas, para este traballo eu proporcionarei vos modelos, xa con código preparado, que tedes que cambiar nomes de variables e moi pouca cousa máis. Posiblemente non cheguedes a retocar ou a meter ningún código novo. Pero a idea de traballar con R sería esta. Eu quero ler un ficheiro de datos de tipo CSV, este é o comando. Este comando, read.csv2, lee un ficheiro CSV de tipo 2, que é os que uso, cun nome determinado, e gardo na memoria chamándolle variable. Podo copialo e dentro do chunk para códigos empezo a adaptalo. Póñolle o nome do meu ficheiro. Ten que estar no directorio de traballo, senón hai que indicar o cartafono que está. Entonces pisos.csv. Podo lle dar co tabulador e dime que ficheiros podo escoller. Vale. Podo, se o leo así, vais a poñer en memoria estes datos con nome de variable. Vale, eu prefiro chamarlle datos por comodidade, por eso cambio, así tamén vedes que se pode facer. Execútase e aquí teño un obxecto datos de 50 observacións para 4 variables. E así podedes vela. Isto era a mesma estrutura que vimos no ficheiro de texto. Entón, xa empezamos, xa cargamos os datos. Hai a posibilidade, de feito, é o que máis acostumades a usar, de meter os datos nun ficheiro de Excel. Non o vou explicar, por unha cuestión de brevedade para non estenderme, pero vou vos deixar un enderezo no que podedes botarlle un vistazo no que se explica como se fai. Dentro desta web, que é unha web do PAD, dunha sesión de introducción a R, estatística.es /rdatos con R mayúscula /sesións.html. Para que o vexades. Desde aí, no día 1, explica como abrir un ficheiro de este. Varios pasos. Entón, bueno, temos os datos e o seguinte paso é retocar, ver que cousas podemos cambiar ou necesitamos cambiar nos nosos datos. De momento podo ir guardando o ficheiro e seguirei ca manipulación de datos usando o paquete de PIR, que fai o traballo moito máis cómodo. Dado que vou usar de PIR para as manipulacións, é necesario que o cargue memoria con library. Vou crear o chunk para poñer o código. Recordade, control alt I, presionar estas teclas a vez. Cargo con library de PIR. Bueno, que manipulacións quero facer? Vou mirar como son os datos. Podo mirar aí, pero tamén podo probar aquí en comandos. Casi o prefiro. Que teño? Teño 4 variables. A primeira non me sirve para nada, porque é só o primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto e sexto. Vou a eliminar e voume quedar cas outras 3. E este de aquí voulle cambiar o nome. Voulle poñer, en vez de a.reformar, solo reformar.
Aquí hai un detalle que se ve na aula de informática que non sempre coloca igual esta expresión, porque ali salíame A, espacio en blanco, e reformar. Mientras que aquí decideu chamarlle a punto reformar. Vale, de todas formas, independientemente de como vos sala vos, vos ensinar a cambiarlle o nome a esta cuarta variable. De feito, empezarei por eso. Os nomes das variables ponse saber así. Se eu teño un obxecto datos, escribo names de datos, pois saberei cales son. Querolle cambiar a cuarta variable. Entonces, este comando saca un vector e podolle poñer o número de posición que quero. Se eu escribo así é a cuarta posición de names datos. Se o executo, sai así. É unha cousa que non vos contei, pero estou usando. Se eu quero executar para executar aquí, podese facer desde aquí, executar todo. Pero tamén se pode facer, e permite executar línea a línea, cun atallo. Control Enter. Se eu executo Control Enter, executo líneas. É máis rápido. Vale, entonces xa teño isto a forma de escoller o nome da cuarta variable. Pois digo que quero que mo cambie, que se chame reformar. Executo e aquí está, modificouse. Solo me queda eliminar este de aquí. Vale. En vez de eliminar, o que vou facer é seleccionar as outras tres. É algo máis largo, pero é, digamos, máis intuitivo. Está máis en línea co que vos quero ensinar. Entonces, vou usar comando select de deplir. Hai unha o que vos vou enseñar agora é unha forma de escribir os comandos distinta o que eu estou facendo. Construense como se fose unha frase, como se eu pensase. Collo o obxecto datos, escribo, e entón selecciono tal. Como se escribe en RS e entón? Pois tanto por cento menos tanto por cento. Tamén hai atallo. Control mayúscula máis M. Se é desas tres teclas a 10, aparece vos chamase un pipe. E tamén un inciso. Tamén se pode facer, se se configura, así. Eu hai un ordenador no que teño configurado para que sea desta forma. E cada vez é máis frecuente. Isto é re básico, isto está dentro dun paquete que puxeron tamén dentro de Deplir. Isto poder usar sempre. Isto solo cando cargades librería de Deplir. Pero por defecto RStudio fai aparecer isto de aquí. Ben, entón, sigo. Collo o obxecto datos. E entón, selecciono que variable selecciono. Tamaño, precio e reformar. Tamaño, precio e reformar. Ollo, hai que poñer as mayúsculas. De feito, acostumbro isto foi unha excepción, acostumbro a traballar sin mayúsculas para non liarme, porque as mayúsculas e minúsculas son distintas. Vale, se eu executase así, sairíame un obxecto con solo 3 variables, 3 columnas. Vale, sírveme. Collo e gardo. Isto sirve para guardar. Podo guardar outra vez en datos. Vale, tamén podría facelo se escribira datos igual.
ao principio sen escribir isto. Eso tamén me permite guardar, ou incluso así. Ben, a min gusta máis esta forma. Entonces, collo datos e entón selecciono as columnas tamaño, precio e reformar e finalmente gardo en datos. Executo e ahora datos son só 3 columnas. Xa teño os datos como eu quería manexalos. Vale. Seguinte paso. E podo traballar directamente con isto. Non necesito separar isto en variables diferentes. Vou non facer porque para vos ao empezar vai resultar máis cómodo. Entón a idea é, se eu escribo datos dólar, poño indicar dentro do data frame datos, dentro do obxecto datos, escoller a columna que se chama, por exemplo, tamaño. Se eu escribo así e executo, vai me aparecer o que hai dentro de tamaño. Vale, pois vou usar esa idea para crear 3 vectores, un que se chama tamaño, outro que se chama precio e outro que se chama reformar. Isto aquí está mal. Debería estar dentro de un chum. Entonces escribo tamaño, vai ser esta columna. E vou facer con minúscula. No, perdón. Vou ser coherente. Deixarlo con mayúscula. Aunque recoñezo que non me gusta. Precio. Ben, así, no resto de casos sei unhas veces estes vectores e outras o propio data frame, según como lle veña o código. Executo, aquí non aparece nada, pero aquí teño que onde se poñen os vectores, precio, reformar e tamaño. Numérico, carácter enteiro, numérico e enteiro, considero. E podría xa empezar a facer cosas de estadística. Xa sei, tal vez son unha barbaridade, pero os preliminares son importantes. Unha vez que temos os datos, empezamos os cálculos para a análise. Temos o precio dos pisos, o seu tamaño, e a característica de se necesitan reformar ou non. Entón, o razonable sería, depende o precio do tamaño. Entonces intentaremos relacionar con unha regresión esas dúas variables. Explicar o precio en función do tamaño. Ademais, miraremos se pode ser un precio diferente en función de se necesitan reformar ou non. Ben, entón, cálculo de parámetros. Podedes ver nesta chuleta distintos cálculos que se poden realizar, os máis típicos hasta algúns máis complexos. E aproveito para comentar isto que apareceu aquí. RStudio detectou que neste código aparece un paquete FBasics que está sen instalar. Entón pídenos que o instalemos, ou pregúntanos se o queremos instalar, teríamos que apretar aquí e instalaríase. Neste caso, como na chuleta, pois non me preocupa, pero se non, podese dar a intentar instalalo. Cando remate a instalación, pois volvemos ao traballo. Vou calcular a media aritmética. Entón, comando min e poñer aquí o nome da variable. Vou calcular media aritmética do tamaño.
e media aritmética do precio. Ben, outro comentario. Isto que hai aquí é un comentario no código. Ao poñerlle este símbolo, estamos indicando R que non debe executar o que está detrás. E ponse para como información, cando volvemos a revisar o código un tempo despois, para ter máis claro o que facemos, porque senón é prácticamente imposible. Ben, entón calculamos e xa temos os tamaño medio e prezo medio. Vamos facer o mismo para a desviación típica, comando SD. Ben, isto, digamos, é un cálculo global, pero podemos estar interesados en facer os cálculos según o peso necesita reforma ou non. Hai diferencias. Esperaríase que sean máis baratos se necesita reformas, pero ímolo comprobar. Recordade, control alt I para producir isto, son podes copiar e pegalo. E imos facer o cálculo, realmente non está no... creo que está aquí, na chuleta de deplir, porque imos usar deplir para o cálculo. Xa temos cargado en memoria que cargamos antes, pero se non, presento vos isto de aquí. Isto que fai é calcular todo o que está por encima. Eu executaría así. De feito, ás veces é conveniente, porque se poden arrastrar erros, limpar a memoria e volver a executar. Ben, pois entón, farino a partir do dataframe directamente. Collo datos e o que quero é que me faga os cálculos agrupados, group by, pola variable reformar, que teña dos resultados, sí ou non. Vale. Entonces, o comando que me vai permitir facer os cálculos é sumarais. E voulle dicir que me faga media do tamaño, o sea, min de tamaño, unha coma, media do prezo, igual desviación típica do tamaño e desviación típica do prezo. Se non tecleei mal, executo e parece que tecleei mal. Fantástico. Fixadevos, o importante dos erros é saber onde está o fallo. Tal. Tan, non o tocado, non, porque me comen unha letra. Isto pasa con frecuencia, hai que saber identificar e agora esperemos que funcione. E efectivamente, caso reformar o tamaño, bueno, un pouco maiores dos que non necesitan reformar. Sen embargo, nos precios xa se ve claramente os que non necesitan reformar teñen un prezo medio bastante grande. O sea, máis grande, 144 euros en media. Bueno, desviacións típicas tamén. Eso sería o cálculo agrupado por as categorías dun atributo. O seguinte paso a realizar son as gráficas e tabuas. Empezamos polas tabuas. As tabuas tenes que adaptar ao tipo de variable.
Se son variables discretas ou atributos, pois táboas normais, non hai que facerse agrupadas en intervalos, que non nos pararemos neso. Ou, entón, representar de reforma, a variable reforma, porque é un atributo, entón é a única que se adapta a esta posibilidade. Comando table, execútase, e iso é a táboa. Hai 39 que non necesitan reforma e 19 que sí. Non queda moi ben, pero millora se usamos un comando que está dentro dun paquete que hai que instalar. Paquete knitr, comando cable. Posto desa forma non é necesario usar libody. Estou dicindo que uso comando cable que está dentro do paquete knitr que está no disco duro. Entón, collo o comando table e podo executar e ten desde logo un pouco mellor aspecto. Pode ser como queda renderizando. Se non hai ningún erro debería salir e indo ao disco duro, quero dicir, indo ao directorio de traballo, ábrese no navegador, esta é a forma no que salen con knitr, esta é a forma de R básico. Agora tocan as gráficas, tamén hai unha chuleta, pero en realidade hai dúas. Estas son as gráficas, os comandos para gráficas de R básico, isto é os comandos de ggplot, tamén para facer gráficas. Vale. Empezamos co R básico. Diagrama de barras. Faise co comando barplot. Pero é barplot aplicado a unha táboa. Ou como moito a un vector que represente frecuencias. Entonces podese facer así. Bueno, podese decorar un pouco. Podese colocar unha paleta de cores. Arco de vella. Como temos dúas barras, dúas cores. Podese tamén poñer cores a man. Bueno, é dicir, dándolle un vector con nomes de cores. Os nomes entre comiñas. Ben. Como se saben as cores que hai en R? Bueno, poñerei no aquí na consola para non guardar. Comando colors. Ou senón buscando en internet. 657 cores diferentes. Ou nomes de cores, máis ben. Realmente pódense facer máis combinándoos, pero esa é outra historia. Histograma para variables continuas. Comando hist. Por exemplo, de tamaño. Ou tamén de prezo. Pódense poñer, estou poñendo as variables que saquei separadas, pero tamén podría facelas así, das que deixei dentro do obxecto datos. Funcionan os dous. Diagrama de caixa. Boxplot.
nos diagramas de caixa é moi fácil facer un diagrama de caixa separado por categorías. É moi simple. Simplemente hai que colocar ese símbolo, que en teclado AltGr número 4. Así podemos comparar os tamaños. Vese que o 50% dos tamaños de non reforma están aquí e dos de sin reforma aquí. Son levemente máis grandes. A distribución notase un pouco máis de tamaño dentro dos que non necesitan reforma, pero as diferencias non son demasiado grandes. Que pasa se probamos cos prezos? Aquí xa se nota máis. Está claro que os prezos que non necesitan reforma son máis caros. Pensar que isto é 75, hasta o 75%, e isto é o 50% dos que non necesitan reforma. Vale, diagramas de caixa. Outro tipo de diagrama que vos vou contar, de gráfico que vos vou contar, é o diagrama de dispersión para dúas variables numéricas. Úsase o comando xenérico plot e ponse primeiro a variable x e despois a variable y. Isto é a relación entre tamaño e precio. Obviamente é crecente. Vale, estas son as únicas que vos vou mostrar de R básico. Xa vos digo, son moi fáciles e rápidas de montar para observar e para estudiar, pero para presentalas son máis apropiadas outro tipo de gráfico. Entón imos ver tamén unha forma rápida de facer gráficas, pero que xa quedan moito máis presentables, as que produce o paquete ggplot, o ggplot 2. ggplot crea unhas gráficas xa máis preparadas, tamén dunha forma bastante rápida, non tanto como o R básico, pero sí de bastante rapidez. Entonces, parte da base, hai unha proposta teórica que di que as gráficas estadísticas poden ser descompostas en diferentes tipos de elementos. Entonces, usando esa filosofía, propón distintos elementos que, uníndoos, sumándoos, van dar lugar ás gráficas. Entón, vou indicar os elementos, pero empezo facendo a representación dun diagrama de dispersión. O sea, dos variables, tamaño en función do precio. Perdón, precio en función do tamaño. Tamaño X, precio Y. Ben, preparo o chunk para meter o código. Vou poñer aquí. Entón, ggplot 2 é un paquete contribuído, hai no que instalar no disco duro. E unha vez que teñades, recordade, package install. E unha vez que está instalado, hai que cargalo en memoria. Vale, xa o fago e empezo. Os elementos nos que se descompón a gráfica de ggplot, os principais son os que vos vou contar. Hai máis, pero de momento é suficiente que coñecedes estes. O primeiro elemento son datos. Este é o comando que introduce os datos, ggplot de datos. Datos refírese non aos datos exactos que se van usar, senón o data frame, o obxecto, que ten que ser exclusivamente un data frame, no que están guardados os datos. Se o executades,
sae isto. O sea, nada, pero só o aviso de que vai facer unha gráfica. Que variables usar? É o seguinte elemento. Denomínano estética, as estéticas. E introdúcese dentro de ggplot como un parámetro AES. Aí dentro meteríamos, dado que queremos un diagrama de dispersión, a variable x será x será tamaño e y será precio. Que sacamos ahora? Pois un pequeno cambio. Ahora xa sabe que é x e que é y. Xa lle pon nome, xa lle pon os datos. Pero non sabe aínda que tipo de gráfica vai facer. O seguinte elemento, que denominan capas, é o tipo de gráfica que nos interesa. Diagrama de dispersión é on point. As capas, en ggplot, os tipos de gráficos, chamanse, empezan por guión, barra e despois unha palabra que indica o tipo de gráfica que corresponde. Neste caso, on point, diagrama de dispersión, executo e xa está. Xa teño o diagrama de dispersión. Bastante presentable. Comparado, por exemplo, co que se o tiña antes. Este é perfecto, pero menos presentable. Este xa é bastante máis presentable. Pódeselle cambiar moitas cousas, pero a nivel básico, con estes tres elementos, xa funciona. Máis opcións. O elemento que denominan facetas, que é separar a gráfica en varias partes, según as características dun atributo. Aquí o único atributo que temos é reformar. Entonces, facer poñelle o nome do atributo e temos a representación gráfica de relación entre precio e tamaño para os que non necesitan reforma, para os que sí necesitan. Aparenta isto ser un pouco máis alto, os precios un pouco máis altos que estes de aquí en función do tamaño. Pero opino que se ve un pouco mellor se en vez de facelo por facetas, saco isto, tamén permite facelo así. Completar os puntos usando as características de reformar. O sea, fantástico. Ben, obviamente isto está mal. Pásame por non mirar a chuleta. Pero revisando a chuleta, que é o que se fai con frecuencia, debería poñerlo así. Así vese moito mellor. Digamos que deixei este fallo no vídeo para que vexades un pouco como é o traballo con este programa. Despistes hai moitos, simplemente hai que tomarlo con paciencia. Xa sei que isto desanima a maioría, pero aínda así, unha vez que te acostumbras e tes unha boa colección de chuletas, pois non está tan mal. Isto é o que me acaba de salir. Que se ve? Que os que non necesitan reforma tenden, para o mismo tamaño, tenden a ser máis caros que os que se necesitan. Esta sería a análise rápida deste tipo de gráfico. Vale. Que máis elementos? Xa contei as facetas, faltanme os temas. Os temas son unha forma de cambiar o aspecto. Isto se o vou directamente ao chuleta de ggplot, no cal hai unha colección de temas. Dentro do propio ggplot hai varios temas, están aquí. Digamos que son os comandos dem con unha palabra.
Por exemplo, probamos con isto. Estes veñen por defecto, pero se instala hai paquetes que permiten instalar máis. Por exemplo, este, que trae esta colección. E aquí algún outro. Vale. Como se lle pon un tema? Mais execútase e este é o seu aspecto distinto. Ben, con eso xa temos os elementos principais dun gráfico de ggplot. E iremos agora ver como se fai un diagrama de barras e outro tipo de gráfica. Ben, obviamente isto está mal. Pásame por non mirar a chuleta. Pero revisando a chuleta, que é o que se fai con frecuencia, debería poñerlo así. Así vese moito mellor. Digamos que deixei este fallo no vídeo para que vexades un pouco como é o traballo con este programa. Despistes hai moitos, simplemente hai que tomarlo con paciencia. Xa sei que isto desanima a maioría, pero aínda así, unha vez que te acostumbras e tes unha boa colección de chuletas, pois non está tan mal. Isto é o que me acaba de salir. Que se ve? Que os que non necesitan reforma tenden, para o mismo tamaño, tenden a ser máis caros que os que se necesitan. Esta sería a análise rápida deste tipo de gráfico. Vale. Que máis elementos? Xa contei as facetas, faltanme os temas. Os temas son unha forma de cambiar o aspecto. Isto se o vou directamente ao chuleta ggplot, no cal hai unha colección de temas. Dentro do propio ggplot hai varios temas, están aquí. Digamos que son os comandos dem con unha palabra. Por exemplo, probamos con isto. Estes veñen por defecto, pero se instala hai paquetes que permiten instalar máis. Por exemplo, este, que trae esta colección. E aquí algún outro. Vale. Como se lle pon un tema? Mais execútase e este é o seu aspecto distinto. Ben, con eso xa temos os elementos principais dun gráfico de ggplot. E iremos agora ver como se fai un diagrama de barras e outro tipo de gráfica. Diagrama de barras. Aplicado a datos, tomando a variable reformar. Neste caso isto non se necesita. Ben, o comando pelado é así. A capa de un bar é o que fai un diagrama de barras. Se o executades, sae desta forma. Que queredes que sean de cor azul? Pois completa esa barra con cor azul, blue, entre comillas. Outras posibilidades, se non me equivoco, é poñer un color en función da categoría reformar, que é o que está dicindo aquí. Representar un diagrama de barras para a variable reformar. Fill e completar as cores ao seu interior. E colores indicados tamén por reformar. Cada categoría de reformar ten unha cor diferente. Outra cosa é cambiar despois as cores, pero iso é para outro día. Vale, diagrama de barras. Histograma para variables continuas. Da chuleta. Para variable tamaño. Sen nada.
saen uns histogramas cos intervalos moi pequenos. Seguen moito o comportamento dos datos. Pódense ampliar. De feito, ancho de banda. Cal é o tamaño que queremos darlle a cada intervalo? Puxenlle 25, mirando que isto vai de 50 hasta 250, pensei certo número de intervalos, e puxenlle 25. Vale, pinto o exterior de vermello e o interior de azul. E quedan así. Podríalle poñer un tema. E cambia 40.000 cousas. Finalmente, os diagramas de caixa. Así, de forma simple. Esos son para todos os datos. Pero é máis instructivo separalos según se son a reformar os pisos ou non. Vale, entón decimoslle, representa o tamaño, variable i, e a cor que se pinten os extremos, o seu exterior, ben determinado polo valor de reformar, se necesitan reformar ou non. Solo con eso, pinta dos diagramas e pintaos de forma diferente. Tamén podrían ser así. En vez de pintar o exterior, pintar o interior. Pero en vez de color, fill. Ben, e hasta aquí a introducción aos gráficos. Agora, cálculo para a regresión. A regresión faise co comando LM. Sería isto. Hai que poñerlle en formato fórmula a expresión. Por lo tanto, primeiro vai a variable i, o símbolo que representa a fórmula, algr número 4, e a variable x. Podríase poñer desta forma ou decirlle que os datos proceden do data frame datos. Calquera das dos funciona porque teño separado o precio e tamaño de antes. Se executamos así, só nos dá os coeficientes: término independente e pendente da recta. Pero realmente hai moita máis información que sacar dunha regresión. Por lo tanto, summary aplicado a toda a fórmula anterior. E dá toda esta información. Información que se irá completando en econometría. De momento, que temos? Estimate son os coeficientes. Término independente, 44,92. Pendente da recta, 3,49. Cada aumento de unidade de tamaño espérase un incremento do precio en 3,49 unidades. Vai ser significativo. Isto é o p-valor. Recordade que isto é o que tedes que entender principalmente dun contraste. O p-valor é 2 por 10 elevado a menos 16, o sea, moito máis pequeno que 0,05. Por lo tanto, significativo. A relación entre tamaño e precio, según estes cálculos, existe, é significativo, é maior que 0. É diferente de 0, perdón. Que máis? R cadrado
0,75, 75% da variación do precio ben explicado polo tamaño, e recadado axustado, algo que se explicará próximamente. Vale, como se pode calcular a regresión, pero para os pisos que necesitan reforma e os pisos que non? Hai bastantes posibilidades, pero bueno, facer dunha forma simple, ou digamos a que creo que vos daría menos traballo. Pois crear dos obxectos novos, sacando os datos que necesitan reforma e guardándoos, por exemplo, en D1 e os que non necesitan en D2. Despois facer a regresión por separado. Primeiro de D1, datos que si necesitan reforma, e despois D2, datos que non necesitan reforma. Ben, isto é que só ten. Separando, insisto, según en pisos que necesitan reformar e pisos que non. Aquí hai 19 observacións, aquí 31. Repartín estas 50. E analizarías isto de aquí. E con isto remátase a introducción a esta parte ao inicio do traballo con R. Primeira sesión do traballo. Ben, simplemente, ahora podríamos sacar un resultado. Se non hai ningún erro, aquí vais a producir un ficheiro HTML con todos os resultados.